Moi boa tarde, amigos e amigas. Hoxe nos atopamos en Troña. É día 1 de novembro de 2018, día antigamente das ánimas e dos defuntos, hoxe en día cristianizado en Día de Todos os Santos. Hoxe o que para algúns comeza realmente o inverno natural deste planeta, na nosa zona, vamos, porque que o inverno dicen que o solsticio de inverno entre o 21 e o 23 de decembro, realmente a partir de hoxe cando a terra vai morrendo, é dicir, as árbores vanlle caíndo as follas, moitos animais invernan ou emigran, o campo perde productividade, os días son moito máis cortos, o sol perde a súa forza hasta que revive co solsticio de inverno. Entón estamos na época máis morta do planeta, non? Bueno, da nosa zona, non? Do noso calendario, por lo que dá relevancia a eso. E hoxe nos atopamos no castro de Troña, na nosa terra do condado, e vamos a contar as lendas que coñecemos deste castro. Unha serie de lendas que as que fomos recopilando en estes anos e que teñen máis ou menos forma, e hoxe vamos a contalas aquí. E vamos a empezar primeiro pola que tal vez é a máis coñecida deste castro, que é a da famosa, aquí está o petróglifo da serpe, que ten forma de serpe, serpentiforme, e vamos a comezar ca lenda que contan que é deste petróglifo, que é a serpe xigante de Troña. Contaban que antigamente aquí no Val do Tea en xeral habitaba unha serpe xigantesca, que dicían que vían este monte que está aquí detrás, que é o monte do Castro Landín. Esa serpe tiña aterrorizado os habitantes de aquí de Troña. Como tributo, para que lle fixeran dano, tiñan que levarlle un animal, ou unha ovella, por exemplo, o día a súa cova, que era arriba no Monte Landín, para estar a salvo dela. Pero chegou un momento de que de tanto alimentala e demais, Troña entrou nunha grave crise, claramente está. Todo o que facían, prácticamente producían, era para alimentar a serpe. Outro din que a lenda se vai máis alá, que aparte a serpe tiña que a mítica tradición de levarlle unha doncella virxe unha vez ao ano ou demais, pero o que sabemos fijo era o de alimentar unha vez ao día. Entón argallaron os habitantes de Troña, cas tecedeiras de Troña, que recorda moito das mouras, as tecedeiras, que facer un gran novillo de lá, deixarlle un fío grosso tirante, é dicir, que fora unha corda, e enganar a serpente con el. Levaronlle ese gran novillo ao Monte Landín, a serpente, ela pensou que sería unha ovella, un alimento que estaba aí dentro, e engoliu uno de golpe, debía ser que tiña moita fame, como sempre, e cando atragantou con ese novillo, que lle quedou atragantado pois, na boca, ou no estómago, ou no collo, onde fora, os habitantes de Troña tiraron todos daquela corda, daquel filo de novillo, arrastrando a serpe, Monte Landín abaixo, hasta aquí, hasta a zona do castro, onde a tiraron por un terraplén e deronlle morte á grande serpe de Troña. Contan despois que esa serpe a enterraron baixo este cruceiro que se atopa aquí, que vemos aquí, que debaixo ese cruceiro se atopa enterrada esa serpe xigante. Pero realmente, iso xa é unha cristianización do que sería a lenda base, como hai moitas por nosa terra de, por exemplo, serpes con as, gigantes voadoras e demais, temos aquí pois o que sería o grabado desa serpe. Logo tamén contan a xente maior de aquí que había outra serpe, que solamente eu penso que sería en relativo ao mesmo, ou este petroglifo, que andaba polo castro, e este castro antigamente traían aquí pois o moito, sobre todo gando caprino, cabras, esa serpe falaba cas cabras, e decíalle darme vos o leite, a unha cabra, dame teu leite que eu te darei meu peite. É dicir, é o que queda un pouquiño pois desa serpe que solamente é a mesma que a anterior, e que ten que ver con esta serpe que temos aquí no petroglifo. E para rematar esta primeira lenda, vos quero ensinar algo. Epa, esta cousa que patina un pouquiño. Vedes aquí a serpe, o famoso petroglifo, e vedes, xa teño feito outros vídeos, que en riba está empezando a chover un pouco. Hai un canle de desaugue que desauga sobre a serpe, polo que nos di que solamente esta pedra nun inicio sería feita pois para rituais de libamentos ou de rociados de líquidos, como pasaba pois en casi toda a terra galaica. Agora vamos ca segunda serie de lendas, que agora nos fala dos mouros e das mouras, neste caso dunha moura. Moi típico nos castros galegos, monumentos megalíticos, petroglifos, que se aparecen estes antigos series mitolóxicos, non tan mitolóxicos, porque hai quen di que o mouro ou moura ven dos mortos, antigos mortos, sobre todo os mortos que veñen sendo nos antepasados que non eran cristianos, é dicir, os habitantes dos castros, os constructores dos megalitos, dos petroglifos, todo hasta a chegada do cristianismo, que veñen de mortos porque, claro, que morreron, e se contan que onde viviron eles, como son os castros e demais, se atopan enterrados. Entón, daí ven a lenda, din que viven baixo terra, que tiñan moitas riquezas, e ata poderes, non? E demais, se ha vinculado ao paganismo. Pero, vamos en sí ao tema da moura que se aparecía en Troña. Tamén contaban antigamente que
os xóvenes da zona, sobre todo, que polos menceres neste castro aparecía sobre unha rocha unha fermosa señorita, que así como lle chamaban, que é un nome ten moi común as mouras, moi xoven, que se peiteaba os seus fermosos e rubios cabelos cun peite de ouro. Pero, cando se acercaban a ela, esta collía e desaparecía. Sobre este tema fomos recollendo un pouquiño máis, pois tamén temos o testimonio de que fai moito tempo, ainda cando a xente aquí estaba todo enterrado, non había nada, e os veciños viñan aquí, como comentamos antes, sobre todo co gando caprino, cas cabras, un neno, ainda era un neno, viña cas cabras, e mirou algo tamén, sobre o parecer, sobre unha pedra, que o asustou e escapou para casa, deixando as cabras atrás hasta, vamos, decir, que posiblemente fora a mesma moura. E en ese mesmo campo, unha persoa que coñezo ben, me contou tamén que unha vez aquí, lle costou contalo un pouco porque tiña medo de que pensara que o mellor era unha fantasía, pero que todo encaixa, porque gracias a ela descubrín estas lendas, é dicir, gracias ao que me contou ela foi cando investigamos en estas lendas e atopamos todo este folclore. Que estando aquí unha vez mirou tamén como se apareceu por durante un segundo ou dous solo unha rapaza moi noviña, cos cabelos super loiros, moi blanquiña de pele, totalmente vestida en blanco. E foi como unha ilusión, que apareceu e desapareceu. Esa persoa, cando a mí me contou eso, foi o que fixo, como decíamos antes, que rebuscáramos e empezáramos a estudiar o folclore deste castro. Así que tamén se lle agradece moito que puidera ver tal vez esa señorita de Troña, e gracias a ela estamos facendo agora mesmo este vídeo. E agora nos vamos co terceiro grupo de lendas. Pois agora, no tercer tema de lendas de Troña, vamos con algo que é moi común nos castros e tamén nos castelos galaicos, que son os antigos túneles. Posto que, cando falamos de mouros, moitas veces fala de que vivían baixo a terra, é normal que naza de aí pois unha temática folclórica aos túneles, non? Que tamén aparece a nivel mundial moi vinculados pois casi todas as culturas antigas, que existían eses túneles de conexión e demais. Pois aquí temos un que contan que baixo Troña existe un túnel que vai salir a un lugar no río Tea. Aquí temos o Val do Tea detrás nosa, Troña se leva sobre o Val do Tea e o controla casi todo. Hoxe temos un día moi nubrado, moi gris, moi húmedo e casi non se ve o Val do Tea, pero aquí estaría o río Tea e o Val do Tea detrás nosa, e que vai dar a un lugar do Tea que se chama Caldeiro do Inferno. Ollo con este nome, porque estuvemos estudando un pouco ao outro lado da parroquia de Riba de Tea, a parte onde son eu nativo, do río Tea, do outro lado do Tea, temos o castro da Croa, un castro mineiro moi posterior a Troña, pero que en el temos un lugar tamén moi místico, con lendas, que chamanlle o Remuiño ou o Pozo da Croa. É dicir, o dos Mouros, antigamente chamanlle dos Mouros, porque o castro era un castro mineiro, tiña un pequeno embarcadeiro no río, que senta que foi cavado a posta, que hoxe en día é moi oscuro, agua moi oscura, profundo, e como é artificial, a auga da corrente pega e fai un remuiño constante, por iso se chaman o remuiño. E ese remuiño deu a mitos, como de que ali a xente moría afogada, se entraba, o te chupaba e te tragaba, pero aparte delo ten unhas lendas bases que veñen contando de que era o muiño dos Mouros, o remuiño dos Mouros, e que os antigos Mouros antiguamente recollían tesouros e ouros pola zona, e logo se escondían ali dentro daquel remuiño, porque é moi escuro e non se ve, e sacaban para outros lados. E ao mesmo tempo nos conta que tamén había ali debaixo unha grade de ouro, que é moi importante, porque ese túnel que une Troña con ese posible pozo de inferno, o Caldeira do Inferno, se conta que baixo el hai unha grade de ouro, polo que posiblemente estamos falando do mesmo lugar, é dicir, que posiblemente hubiera un túnel que unira Troña, falando do campo de lendas, non do campo real, que unira Troña co castro da Croa, recordando dous castros de época galaica, da súa conexión dentro da mitoloxía e do mundo dos túneles, dos tesouros e dos mouros. E con eso nos vamos á última lenda, o último grupo de lendas, que é a lenda número 4. Pois vamos cas últimas lendas e a última temática daqui do castro de Troña, que é a dos tesouros e as riquezas que dicen que se agocha e están escondidas pois aquí do castro de Troña, e algunhas que se atoparon. Na primeira, non sei se vedes o fondo perfil dun monte que parece, polo clima de hoxe, fantasmagórico, que se aparece detrás, que é a Portela de Vilar, un monte que se atopa en Mondariz. Tamén, na cima, hubo un castro e contan que en certos días do ano se podía ver unha viga, unha trave de ouro que unía o castro de Troña ca cima do monte da Portela de Vilar. Despois tamén que escavando no castro se atopara unha ola ou un caldeiro cheo de ouro en pó. E ao mesmo tempo tamén se atopara un candil feito totalmente en ouro. E por último, baixo o altar desta capela, que é a capela Dulce Nome de Xesús, que a capela que se atopa na cima de Troña, vamos, baixo o altar que como este pero dentro,
se atoes dicen que existe tamén unha grade de ouro, é dicir, como a grade que se aparece na suposta caldeira do inferno esa, ou baixo o remuiño ou pozo do Castro da Croa, pois hai outra igual debaixo do altar. Sinceramente a grave debe simbolizar como unha ferramenta de traballo antiga de campo, tipo un arado, a fertilidade do campo e a súa riqueza, pois visto dende o punto de vista que se transformara en ouro, vamos, pois a fertilidade e esa riqueza. E bon, e con ese día, con este vídeo, este día gris, aquí no Castro de Troña, día dos defuntos e das ánimas, de todos os santos, nos despedimos e nos vemos en siguientes vídeos. Un saudiño e que teñades bo inverno.